bici sí, pero non así. Carril bici sí, pero non así. Carril bici sí, pero non así. No bosque non se mete, salvemos o banquete. No bosque non se mete, salvemos o banquete. Estamos aquí, veciñanza de Conxo e ecoloxistas en acción. Estamos nas obras do vieiro que está destrozando o bosque de ribeira do río Sar, para protestar por esta desfeita no bosque do banquete de Conxo. No bosque non se mete, salvemos o banquete. Esta zona destrozada polas máquinas, ademais de ter un gran valor natural, é patrimonio da humanidade, reconhecido pola UNESCO. O que vemos aquí é o impacto que vai a ter a obra sobre o bosque de ribeira, non? Vemos como se arrasan as raíces das árbores, como se ocupan terrenos inundables e é un pouco unha mostra do que vai a ser o destrozo no bosque. Toda esta devastación está a causar un dano irreparable. Estas obras deberían estar paradas, xa que a Fiscalía Europea ten aberta unha causa por malversación.